Ola, son Cristina Rodríguez e xunto con Lorena Pita somos as coordinadoras do etapa de educación infantil. O noso traballo é orientar, organizar, seleccionar e publicar os contidos que os diferentes mestres galegos aportan á plataforma. A nosa especialidade sube contidos para os diferentes niveis os luns, mércores e venres. Actualmente estamos só a publicar para a segunda etapa, pero próximamente vais a publicar tamén para a primeira etapa, 0-3 anos, bastantes actividades moi interesantes, podes estar atentos. As actividades plantexadas pretenden ser únicamente complementarias ao que xa os vosos mestres aportan vos desde os vosos colexios. Simplemente un xeito de aportar educación en galego que sexa accesible para todas as familias. Se tedes algunha dúbida ou queréis comentar algo con nós, vémonos nas redes o próximo día 16. Biquiños!